Máis de 1000 remeiros pasarán esta fin de semana pola Pobra para participar en dúas probas que forman parte da Liga Galega de Bateis. O sábado terá lugar a sexta bandeira de Bateis Concello da Pobra, na que participan os clubs da zona norte de Galicia, mentres que o domingo disputarase a final con equipos de toda a comunidade. A regata de Liga pertencente ao Concello da Pobra, que sería a sexta bandeira masculina e femenina de Bateis, no cal esperamos, sabemos que vai ser unha regata multitudinaria, que veñen todos os clubs da zona norte de Galicia, provincia de Coruña e Lugo. E despois tamén vamos presentar a regata do domingo, que sería a final de finais, que sería o colofón á Liga, no cual xa veñen clubs da zona de norte e zona sur de Galicia, e que sería o colofón á Liga, se digo. Se trata dunha cita imprescindible no calendario do remo galego, que vai a reunir, ademais, aos mellores equipos da nosa comunidade, e, por tanto, unha ocasión única para poder disfrutar dos mellores remeiros e remeiras da nosa terra. Trátase da segunda edición da Liga de Bateis, coa que a Federación Galega de Remo pretende fomentar o deporte base, tanto masculino como feminino. É a segunda edición da Liga de Bateis, aurredouse un pouquinho de forma nestes últimos anos. Eu penso que é algo positivo, penso que, non deixe de ser unha liga con aspectos a mellorar, dentro da Federación tamén estamos abertos a mellorar todo o que sea, é unha liga flexible, pero penso que hai que destacar que é unha liga na que compiten cerca de 1240 deportistas, concretamente na nosa zona, na zona norte, pois 700, na zona sur, pois 540, e tamén algo a destacar é que aquí na zona norte competiron por primeira vez 12 equipos mixtos, que están compostos tanto por rapaces e rapazas, e logo tamén destacable é que chegaron a competir 64 equipos femeninos e 64 equipos masculinos. Dende a Federación destacaron ademais a garantía de éxito que supón a elección da Pobra para coller estas probas, non só polo seu excelente campo de regatas, senón tamén polo gran labor organizativo do Club de Remo Puebla.